Radioclick, a Europa que enamora. Noite de estrelas na praça maior, baile que move coração e suor, cantareiras com força a cantar. Bo día desde Radioclick, no Iexel Mirezún. Hoxe temos connosco a Rebeca Tallón e a Leticia López, que nos acaban de dar un obradoiro sobre a música tradicional galega, as cantareiras e as foliadas, que nos gustou moito, sobre todo a parte da pandereta. Damos fe, estamos de acordo en que foi un moi bo obradoiro, pasámoslo moi ben pois tocando a pandereta, aprendendo un poquinho máis sobre a nosa cultura. Non é así, Loaira? Sí, totalmente. Vamos vos facer unhas preguntas. Vamos empezar con Leticia López. Pensas que a música tradicional lle interesa á xuventude? Pois, por sorte, creo que cada paso a xente nova que se está empezando a interesar máis é esperanzador, porque isto non debe morrer, ten que perdurar, é único, é noso e debería de existir para sempre. Totalmente de acordo. Vamos ca segunda. Cando empezou a túa afición polo folclore? Pois, realmente, comecei case sen querer, porque miña abuela, que era cantadora e tocadora, empezou a ir a pandeireta, de onde son eu, de Escuadro, de Silleda. O que pasa que era non lle gustaba e díxome, nena, por que non probas ti? Empecei case sen querer e levo máis de 17 anos e espero seguir moitos máis. Ojalá. Quen che ensinou os cantares? A ver, por unha parte, os profesores que tiven, os diferentes profesores, profesoras que tiven, e por outra, o que fixemos durante estes anos foi como unha labor de recopilación destas tradicións, cantares, bailes, da xente maior que é a que coñece estas cousas. Entón é como unha mistura de ambas. Na actualidade hai moitos grupos de cantareiras. Sí. Menos mal. Sí, que siga así. Hai moitos, aumentou en xeral todo e a verdade é que é unha maravilla que estemos gozando desta situación. Alégrome. Desde cando hai cantareiras? Pareceme complicado de explicar porque creo que o canto é algo que nos acompañou sempre. Outra cousa é definir o que entendemos a día de hoxe como o tradicional noso, pero creo que foi algo que existiu dende sempre. Hai unha evolución no xeito de facer música tradicional? Un compañeiro meu, Alejandro Martínez, defineu no o outro día que é que a tradición é o que é. E o que se está facendo a día de hoxe é un camiño diferente. Si que está como tomando sendeiros diferentes, partindo desa base tradicional, pero xa é algo completamente diferente. Non sei se me está explicando. Sí. Onde che parece que o 2025 se adifira as cantareiras? Foi unha sorpresa moi grata, porque, polo xeral, adícaselle como a persoas que están máis formadas ou que pertenceron a diferentes elites e, ao final, esta é a música do pobo, a música de todos, as cantigas de todo, e realmente creo que era necesario. Trátase dun como conxunto, o sea, dunha nominación conxunta que era completísimamente necesario porque hai moitas cantadoras, cantadores que necesitaban ese recoñecemento. Hei de bailar ata o romper do día. Ben, pois vamos con Rebeca Tallón agora. Cales son os bailes tradicionais máis populares? Pois, realmente, se vamos como ao último momento do baile na súa cadena de transmisión sin romper, o que máis auxe colleu nos últimos anos que quedaron antes de que, isto que se rompera, non? E se despois se reconstruíra, foron os bailes agarrados. Porque, claro, chegaron e todo o mundo podía participar. Pero realmente a estrella do noso baile tradicional é o baile solto, coa ritmos de xotas e muñeiras, e que requere moita aprendizaxe, requere unha destreza bastante grande. Realmente, cando consigues poder moverte ben no código, pois eso genera unha satisfacción e unhas ganas de seguir bailando que a verdad que é espectacular. Totalmente de acordo co que dis ti. Que prefires actuar en romarías ou en festivais?
Pois mira, penso que as dúas cousas que son complementarias, porque a sensación de bailar o mellor riba dun escenario ou a pé de foliada é distinta. Pero sí que é verdad que se tuvera que escoller, se só pudera facer unha o resto da miña vida, escollería bailar nas foliadas, porque as sensacións que hai, e despois todo o tema de improvisación que ocorre nelas, de baile e de música, e poder estar inventando, bailando, retándote cos teus compañeros e compañeiras, é algo que para min non ten comparación. Participaches no Festival Intercéltico del Oriente? Pois mira, aínda non. Espero que na miña traxectoria como bailadora en algún momento poder participar, porque teño como moita xente achegada que sí que o fixo, e polo que vexo é unha experiencia, a verdad, que é única. Pero de momento, pois a verdad, non me cuadrou. Bueno, pois esperemos que poidas cumplir esa meta. E de onde che ven a afición ao baile? Pois para min é como algo moi innato, como desde que teño recordos sempre me gustou bailar, e despois sí que é verdad que na miña casa me incentivaron bastante porque a miña avoa e meu avó paternos bailaban moito e eran moi conocidos na zona, entonces como que ese recordo deles como que me impulsou máis a meterme no baile tradicional, sí. E a día de hoxe pensas que hai moita xente nova que se intenta meter a estes grupos de baile? Pois cada vez máis, era o que comentaba Leticia. Ahora mesmo hai un boom, sobre todo o feito de que que a música, o que comentaba ela, que haxa como moitas ramas e ahora moitas, non só a opción de música tan tradicional puramente, senón que haxa tamén outras ramas, tamén fai que a xente nova vexa e se achegue á música tradicional en xeral e tamén que teña ganas de participar nela, porque tamén cada vez hai máis foliadas. Entón, penso que ahora mesmo cada vez máis xente nova está interesada nesto. E pensas que o baile é unha herdanza para transmitir? Home, pois evidentemente, eu desde a miña perspectiva, claro que sí. Ademais que, por exemplo, comparando as veces que o mellor fun a obradoiros, talleres de danzas, donde convivían danzas, imagínate, tradicionais de diferentes partes do mundo, a riqueza que nos conservamos e a complexidade que adquiriu o noso baile é algo bastante inigualable. E realmente penso que ten un valor moi, moi importante e que non se debería perder, evidentemente. Estou de acordo. E bueno, pois hasta aquí as nosas preguntas e estamos moi contentas de que viñerades a darnos este pequeno obradoiro. Pois moitas gracias a vos tamén, nos estamos encantadas. Si, é verdade que si, graciñas. Bueno, e para finalizar o programa, non sei se poderíades facernos unha pequena interpretación sobre o que estuvemos vendo no obradoiro. Si, sen problema. Vou cantar agora unha das rumbas que aprendemos, que foi recopilada en Verdoias, no concello de Vimianzo, coa diferencia de que non vou cantar as mesmas cantijas que cantei antes, porque o concepto que temos agora de canción antes distaba moito. Ian metendo as cantijas que querían, que entraba un no baile que querían picar, pois xa lle botaban unha, ou a mellor que non estaba moi a justo, utilizábanas para comunicarse. Entón non había unha canción definida, e agora vou botar esa mesma melodía, con ese mesmo ritmo, pero con cantigas diferentes. O meu amor é lonxe, hoxe aquí non ven bailare, porque non sabe o camín para vir a este lugar, porque non sabe o camiño para vir a este lugar. La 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 Quedache de vir ás 9, viñeches ás 9:30, pensas que non é pecado enganar a unha morena, pensas que non é pecado enganar a unha morena. La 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 la. Foliadas quen son, o ar de ledicia, pasos que bailan na nosa Galicia. Homes e mulleres en círculo danzan co ritmo nos